¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V. Es miércoles 16 de julio. La estrategia del Partido Popular contra Podemos continúa viento en popa, con la capitana Esperanza Aguirre a la cabeza, tras la contundente encuesta del Centro de Investigaciones Sociológicas, que ayer situaba al partido de Pablo Iglesias en el tercer puesto de las apetencias electorales de los españoles. Hoy la presidenta del Partido Popular madrileño volvía a la carga. Las técnicas de la propaganda política, los maestros de estas técnicas, genios de la maldad, Willy Münzenberg para el comunismo y Joseph Goebbels para el fascismo, son técnicas conocidas. Y esas técnicas las conocen muy bien las de Podemos y de hecho las aplican. Hablaremos esta noche de Aguirre y de Goebbels también, pero también de Santiago de Compostela. Hoy se abría el plazo de matrícula en las universidades gallegas, que en 15 años, atentos a la cifra, han perdido a casi la mitad de sus alumnos. En el caso de Santiago de Compostela quedan ya muy lejos aquellos finales de los 80, principios de los 90, en los que la ciudad era literalmente tomada por miles de estudiantes. En los últimos días cerraba todo un clásico de aquellos tiempos, Casa Román. Hemos estado con su propietario, que recordaba así aquellos tiempos. Venía mucha gente de Asturias a hacer farmacia, mucha gente de medicina de fuera de España. La universidad era otra cosa, Santiago era otra cosa. La última hora nos va a llevar también hasta Madrid, en donde a ultimísima hora de la tarde el próximo inminente secretario general del Partido Socialista se reunía por fin con el líder de los socialistas gallegos, con José Ramón Gómez Besteiro. Se encontraban por la tarde, mantenían un encuentro, aseguran que han hablado poco del partido y mucho de los ciudadanos, y han comentado también asuntos que sucedían ayer aquí, en esta mesa, en la de Vía V. Un pequeño adelanto. En esta reunión hemos hablado más, casi, de los ciudadanos más que de las cuestiones orgánicas, ¿no? Yo transmití al nuevo secretario general la satisfacción de todo el proceso, la normalidad, la grandiosa participación que hubo en Galicia, que era la segunda vez que participábamos en un proceso similar, y creo que hoy somos más fuertes que hace 3 días. Varios secretarios regionales con los que usted se ha reunido apuestan por usted como candidato a la presidencia y además como candidato único en esas primarias. Es que quedan dos semanas para ser elegido secretario general formalmente. Yo agradezco y mucho el respaldo que he tenido de la militancia hace escasos 3 días, y lo que quiero es hablar, insisto, de los problemas de los españoles. Momentos intensos os que se están vivindo no Partido Socialista, e momentos intensos que pretende vivir tamén o Bloque Nacionalista Galego, o nacionalismo galego vindeiro 25 de xullo. Xavier Vence, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Portavoz nacional do Bloque, por que pretende que sexa distinto este 25 de xullo? Bueno, porque é un 25 de xullo, bueno, como todos os anos, importante para os nacionalistas, para celebrar o Día da Patria, conmemorar o que é o valor da nosa historia, pero sobre todo a reivindicación dos nosos dereitos nacionais. Neste caso, a razón fundamental pola cual é especialmente importante é porque queremos convertilo no 25 de xullo que permita a movilización de toda a xente nova que está neste momento vivindo dun xeito novo a política, que está desexando participar activamente en política, e queremos que este 25 de xullo seña a expresión desa xente nova que quere construir país, que quere participar na celebración deste 25 de xullo con todos nós, e queremos darlle un protagonismo especial, non queremos que seña o 25 de xullo tamén da reivindicación dos dereitos, da reivindicación de todos aqueles que vimos ao longo do ano defendendo as conquistas sociais, as conquistas de dereitos que están sendo atacadas polo Partido Popular. Este 25 de xullo queremos que é un día onde vamos a tratar de mobilizar a toda a xente, en particular a xente nova, que queremos que colla esa bandeira da reivindicación nacional e tamén a reivindicación dos dereitos e dos dereitos sociais. Bueno, pois falaremos dese plan de acción do Bloque Nacionalista Galego, do que se está falando no entorno do Bloque nos últimos tempos. Imos falar tamén con Carlos Príncipe, moi buenas noches. Ernesto Sánchez Pombo, moi buenas noches. Domingo San Pedro, moi boa noite. Carlos Aymerich, moi boa noite. Hola, Carlos buenas Marcos, moi buenas noches tamén. Hace unos días, desde el Bloque Nacionalista Galego, en concreto Bieito Lobeira, presentaba parte deses actos que van ter lugar nese 25 de xullo. Imos lembrar parte das cousas que avanzaba nese acto, nesa convocatoria de prensa, o señor Lobeira.
Para nós, neste ano 2014, esta manifestación é algo máis que un acto ritual. Ten que se converter nunha auténtica demostración de forza de que Galiza e o pobo galego van estar presentes no debate aberto no Estado español en relación co recoñecemento dos dereitos nacionais dos povos que o compoñen e singularmente en función dese proceso pola independencia que se está a dar en Cataluña. Galiza e o pobo galego aspira a estar presente nese debate como suxeito político, non como mero espectador. O BNG vai realizar, alén da manifestación, tamén unha campaña intensa en todas as comarcas da nosa nación, coa organización de dúcias de actos públicos, de asembleas, de convivios, de festas nacionalistas. Imos proceder á distribución en toda Galiza de milleiros de bandeiras nacionalistas. E exhortamos ao pobo galego a que exhiba sin complexos esas bandeiras nos balcóns, nas xanelas das súas vivendas, nos seus vehículos, para demostrar que somos un pobo sin complexos e que estamos orgullosos da nosa condición de galegas e galegos. Bueno, fala Bieito Beira de que hai que expresar eses sentimentos en complexos. Quen ten complexos neste momento no país, señor Renzi? Non creo que se refira a ninguén en concreto, sino que é necesario ser capaces de expresar o que son as aspiracións deste país, deste pobo, a termos o control do noso futuro, a capacidade para decidir o noso futuro, termos as ferramentas para gobernármonos e construir futuro que o podamos reivindicar con total clareza, con total liberdade, como vimos facendo desde o BNG. E invitamos ao resto da xente, invitamos ao resto da ciudadanía a que faga o propio, a que faga tamén esa demostración de afirmación de galeguidade, de afirmación de conciencia de país e de afirmación da vontade de sermos un país no mundo, de sermos un país en Europa, non? En ese sentido, el recordaba unha cuestión que é moi importante do que está ocurrindo este ano. Este ano é, sin dúbida, a nivel europeo e no Estado español, o ano das nacións. Hai dous procesos en marcha, dous procesos soberanistas en marcha moi maduros, como é o caso de Escocia e o caso de Cataluña, con dous referendos convocados, un en setembro e outro para novembro. Por lo tanto, é un ano moi singular para os movimentos nacionalistas en Europa, porque é o ano donde por primeira vez na historia contemporánea vamos a asistir a dous referendos de autodeterminación, non? Por lo tanto, nese sentido é un ano especialmente importante para todos os nacionalistas, e nós queremos que Galiza este tamén nese debate, porque é a aspiración do nacionalismo e a aspiración de todos aqueles que queremos que Galicia conte, que Galicia este nesa primeira liga de nacións, tanto no Estado español como en Europa, e que non quede efectivamente relegada a un segundo nivel. Dá por suposto que a consulta do 9 de novembro, a de Cataluña, se vai celebrar? Bueno, eu creo que esa consulta, de un xeito ou doutro, polo que expresan os partidos mayoritarios no Parlamento de Cataluña, vaise celebrar. Esperemos que haxa o respeto por parte do Goberno Central e do Estado a esa celebración, a que a ciudadanía de Cataluña poda expresarse libremente, democráticamente, cal é a súa vontade con respecto ao futuro do seu país, e que logo iso teña o desenvolvimento e a aplicación conseguinte en función da expresión mayoritaria que poida haber nesa consulta. Nós creemos que é un dereito democrático básico que debe ser respetado nun Estado que se reclama democrático, non? Por lo tanto, non quero poñerme na tesitura de que esa consulta poida ser prohibida ou perseguida por algún outro método que non sexa o mero debate dialéctico que debe haber efectivamente entre os que defenden unha cousa e outra de cara a esa consulta, non? Imos continuar falando de cal é a proposta concreta do Bloque para ese 25 de xullo, de cousas que se teñen dito por vostede mesmo incluso nos últimos tempos en relación ca estrategia que pretende desenvolver a organización nos vindeiros días, pero como estamos falando de Cataluña, onte mesmo escoitábamos aquí nesta mesa un punto de vista completamente distinto do que hai que facer en relación con Cataluña. Falábamos co exalcalde da cidade da Coruña, con Francisco Vázquez, e lle preguntábamos se el chega a estar nestes momentos na presidencia do Goberno de España, que faría ante esa convocatoria desa consulta do 9 de novembro. E Paco Vázquez decía isto. Yo hace mucho tiempo que yo hubiera anunciado que eso no se puede hacer porque es ilegal, y en segundo lugar que yo aplicaría la ley y por lo tanto disolvería la comunidad autónoma. Y si el presidente de la comunidad autónoma intentara llevarlo a cabo, iría a la cárcel. Punto y final. Y a continuación, no haría nada original, porque fue lo que hizo Manuel Azaña.
Que lle parece esta folla de ruta? Bueno, pois é a expresión dunha concepción do Estado absolutamente desfasada e unha concepción da democracia que está absolutamente de modé. Eu non entendo a estas alturas como pode haber alguén que se reclama socialista e demócrata como pode ter como principal argumento para poñer en riba da mesa a ameaza a un presidente dun goberno como é a Generalitat co respaldo da absoluta maioría do Parlamento catalán, que a ameaza sexa metelo na cárcel se leva adiante unha consulta, porque do que se trata é de simplemente facer a consulta e que a ciudadanía se poda expresar democráticamente, pois simplemente por dar os pasos legais, os pasos, digamos, procedimentalmente democráticos para facer esa consulta, que a ameaza sexa a cárcel. Pois, obviamente, quere decir que o señor Paco Vázquez ten un problema de apego a unha forma de entender o Estado e de entender a democracia que eu creo que hoxe está superada para a inmensa maioría dos cidadáns deste país. E espero que o Partido Popular, aínda que escoitamos da voz de diversos dirixentes do Partido Popular cousas bastante parecidas ás que acaba de pronunciar o señor Paco Vázquez, espero que iso non se materialice en actos, porque significaría algo moi grave. Eu creo que significaría unha ruptura moi grave do sistema democrático e, polo tanto, as consecuencias de un acto dese tipo seguramente o señor Vázquez non as calcula. Pero as calcula vostede? É que non quero poñerme nesa tesitura, porque eu quero asumir que hoxe no Estado español e en Europa calquera solución que non sexa o respeto á democracia e o respeto á opinión da ciudadanía e o dereito da ciudadanía a expresarse, quero pensar que ningunha outra opción é posible e ninguén se lle debería pasar pola cabeza. E se alguén se lle pasa pola cabeza, espero que haxa suficientes voces que lle indiquen que iso non procede nos tempos que estamos, na Europa na que estamos e no mundo no que estamos. Neste proceso, vostedes queren converterse en suxeitos políticos e non en meros espectadores. Creo que eran os dous conceptos que se manexaban nesa convocatoria, nesa presentación dos actos do 25 de xullo. Están convencidos de que teñen detrás a meirande parte da poboación galega neste desafío, digamos? Non, nós o que creemos é que este país sacaría moito proveito de termos máis capacidade de decisión, máis instrumentos e ferramentas para tomar as decisións necesarias para desenvolver a nosa economía, para defender o noso país nas negociacións en Bruselas, nas negociacións en Europa, para estar representados directamente nos foros onde se dirimen os nosos intereses. Desde logo, nós creemos que o noso país tería moito que ganar con esa capacidade de decisión e con esa capacidade de negociación que se derivaría de termos... Sí, pero iso que pensan vostedes, pero que pensan que pensa a maioría dos galegos? Porque supoño que tamén les importa o que pensa a maioría do povo. Obviamente, nós o que tratamos e aspiramos e o que facemos a noso traballo político consiste en convencer a maioría das galegas e galegos de que ese escenario, un escenario con máis competencias, con máis soberanía, con máis ferramentas para decidir, sería moito mellor para o benestar de todos. Sería unha forma de desenvolver o país, ter máis capacidade para crear emprego, ter máis capacidade para financiar os servicios públicos, evitar o espolio fiscal que neste momento estamos sufrindo da man do Estado central e poder ter políticas que de verdade nos axudaran a sair desta situación de crise, de crear emprego. Perdóneme que insista, sei que esa é a vontade que vostedes teñen, o pensamento que vostedes teñen, pero que sensación teñen vostedes de o que pensa, perdone que insista, a maioría dos galegos? Bueno, obviamente os galegos expresanse nas urnas e está claro que en términos de opcións políticas que é o que votaron, por exemplo, nas últimas eleccións. De todas formas, eu creo que hai un sentimento cada vez maior na ciudadanía de que, efectivamente, se necesita ter máis capacidade de control propio sobre as decisións sobre os asuntos importantes. Eu creo que moita xente hoxe creo que se alarma cando ve que un presidente da Xunta de Galiza pois dice que si temos problemas en Audasa coa P9, pois que o resolva a ministra de Fomento, que el non ten nada que facer, non? Que teñamos o sistema aeroportuario funcionando mal e de pronto el se despache dicindo, bueno, que sexa a ENA o que resolva e coordine os aeroportos, e que cando falamos do tren
do accidente de Angrois, o Parlamento galego non ten nada que pintar nin decidir nesto, senón que é competencia de Madrid. Quer dizer que hai moita xente neste momento que está alarmada porque ve que temos unha autonomía que xa nunca tivo grandes capacidades para as cuestións cruciais para dirixir o país, pero o que está vendo que se está vaciando a pasos axigantados coa complicidade de Núñez Feijóo. E eu creo que diante dese panorama, eu creo que hai cada vez máis galegos e galegas que están, por decirlo así, alarmados desa perda de capacidade do autogoberno e desa perda de pulso que ten o goberno de Galiza por esa vontade de Núñez Feijóo de ceder todo a Madrid, de someterse ás decisións de Madrid e que ao final afectan a vida de todos nós todos os días, as vidas das familias, con quen están estes galegos que vostedes creen que cada vez son máis? Como están canalizando esa inquedanza política? A través de quen? Pois eu creo que neste momento está mal canalizada. Eu creo que non fomos capaces hasta agora, eu creo que non fomos quen hasta agora de conseguir que esa, eu creo que vontade de unha gran parte da ciudadanía deste país que quere ter máis capacidade de decisión e que quere tela tamén expresada a través de forzas políticas propias, non fomos capaces de ilusionalos o suficiente para que o materializaran electoralmente nas opcións que defendemos ese proxecto e ese programa. E hai un problema de conexión entre o que é o sentimento, o que é a vontade da ciudadanía e a expresión política e electoral desa vontade que temos, sin dúbida, que ser capaces de resolver con traballo político, traballando mellor, explicando mellor. Como están resolvendo ese problema de conexión que vostede está recoñecendo? Bueno, pois nós estamos, por exemplo, agora estamos formulando a apertura dun proceso aberto á ciudadanía, de asambleas abertas, que queremos celebrar a partir de agora do mes de setembro, no cual queremos abrir un diálogo profundo, un diálogo coa ciudadanía, con toda esa ciudadanía que se revela, sobre todo con esa ciudadanía, con esa xente nova que quere cambiar as cousas. Queremos abrir un diálogo aberto a través de esas asambleas abertas en todos os concellos, en todas as localidades, para por un lado, estender e explicar mellor cal é a nosa alternativa, pero tamén para escoitar o que a xente plantexa en cada localidade na súa visión do que se necesita facer a nivel local, pero tamén do que se necesita facer a nivel xeral, e de algún xeito reforzar o que é a base social do proxecto nacionalista, que eu creo que hai máis materia prima que temos que ser capaces de convertir en enerxía activa no plano político e na organización, non? Entón, este proceso de asambleas abertas por todo o país teñen precisamente esa misión de socializar o proxecto, pero sobre todo de enriquecelo coas aportacións de todas esas persoas que pensan en clave de progreso, en clave de transformación, en clave de país e en clave de facer frente, sobre todo, a esas políticas, as políticas da dereita e as políticas do Partido Popular, que van arrasando con todo, que van arrasando coas conquistas, co emprego, coa economía do país. Seguro que consciente, señor Vence, que pode haber xente que despois de escoitar o que nos acaba de relatar, pode haber xente que diga tarde piaches, no sentido de que por que agora este modelo de escoitar o pobo, que por certo é un modelo que a moita xente lle pode parecer que moi semellante o que levou o famoso Podemos, o famoso Pablo Iglesias a estar donde está. Hai un efecto de imitación que vostedes están sufrindo tamén? Por que agora e non hai 3 anos? No, bueno, vamos a ver, non é a primeira vez que facemos un esforzo de apertura ao diálogo coa ciudadanía. Sin ir máis lonxe, hai ano e medio, hai 2 anos, houve un proceso, o que ocurre que tuvo quizáis un recorrido demasiado limitado, un proceso que se chamou Propón connosco, no cual abrimos as asambleas do BNG, porque o BNG é asambleario moito antes de que se inventara a palabra Podemos como partido político, desde logo o espírito asambleario está no ADN do BNG. E o esforzo de apertura viñémolo facendo a través dese proceso. Houve un diálogo con os círculos máis próximos ao BNG, as asambleas do BNG están abertas a simpatizantes desde hai tempo, pero agora queremos dar, por decirlo así, un salto cualitativo, que é abrir e convocando. E por que agora? Coincidindo co fenómeno Podemos? É coincidencia?
non ten que ver. O que si vemos é que hai cada vez máis ciudadanía que ten unha vontade de participar activamente en política, cada vez hai, afortunadamente, máis xente que sinte a necesidade de ser un suxeto político activo e, polo tanto, de intervir políticamente, de tratar de influir de forma directa nas organizacións ou mesmo propoñéndose crear organizacións novas e, sobre todo, que quere que as institucións estén máis próximas, queren ver unha forma de chegar ás institucións de forma máis directa, non? Entón, ese ambiente na ciudadanía eu creo que é algo que se foi cultivando ao longo dos 3-4 últimos anos gracias a esa profunda crise política e social que hai e que está facendo que moita xente esperte, que moita xente esperta a política e que moita xente queira participar máis activamente. Sí. Entón, o BNG... Pero vostedes non son uns recén chegados, claro, que levan facendo política moitos anos xa. Efectivamente, nós, o BNG, o que queremos é precisamente tomando nota desa novo fervedoiro de inquedanzas políticas que está habendo na sociedade, queremos ofrecer esa oportunidade de participar e de canalizar esas enerxías e esas ganas de participar a través dun proxecto nacionalista, non? E nese sentido o que queremos é abrirnos para que toda esa xente poda ver no BNG un referente, un interlocutor co cual traballar e colaborar para trasladar as institucións e a loita política as súas inquedanzas. Nos vimos traballando nos últimos tempos de forma moi aberta en diferentes plataformas, de defensa de moitas reivindicacións concretas neste país, da sanidade pública, na loita contra a estafa das preferentes e subordinadas, dos emigrantes retornados, contra os desafiuzamentos, etc. Vimos traballando en moitas plataformas con moita xente. Agora o que queremos é dar un paso a que con toda esa xente coa que vimos participando e moita máis que poida ter a oportunidade de achegarse directamente a organización política e integrarse e participar directamente, por exemplo, na conformación do que van ser as candidaturas das municipais do ano 2015. Vai ser un novo bloque? Bueno, todas as organizacións, cando dan pasos importantes, de algún xeito, pois renóvanse, e este é un proceso que queremos que sexa de renovación, e en parte tamén de renovación xeneracional. Nós creemos que o nacionalismo, pois hoxe ten unha composición social que chega con relativa naturalidade a determinados segmentos de idade da población alta, de idade alta, da idade media para arriba, con moita máis profundidade que da idade media para baixo, e queremos abrir un proceso que nos permita entroncar de forma moito máis directa coa xente nova que vive a política de outra forma, que está espertando a política a través de métodos diferentes, con discursos diferentes, con técnicas diferentes, con uso de outro tipo de tecnoloxías que non formaban parte da forma de traballar das organizacións no pasado. Por lo tanto, nós queremos abrirnos a esa xente, e para facelo está claro que temos que facer un proceso de renovación. Esa renovación vai a dar lugar, co paso do tempo, obviamente, a un BNG renovado, a un BNG que queremos que sexa moito máis potente. En ese proceso de renacemento, digamos, nos últimos días vostede incluso dixo que non vai ser obxecto de discusión o nome do bloque. Están dispostos a renunciar ás siglas que históricamente están vencelladas á organización frentista? No, vamos a ver, eso non é o que neste momento está pero vostede dixo de forma máis que incluso o nome podía ser puesto, o sea, podía ser discutido. Sí, o que nós o que decimos é que abrimos un proceso con todas as consecuencias de apertura á ciudadanía, de diálogo coa ciudadanía a través desas asambleas abertas, en función de cales sexan as conclusións desos debates que haxen as asambleas abertas, valoraremos ao final cales son as consecuencias que temos que tomar para a conformación do proxecto político nacionalista, que sea a condición que nos temos, que o que ten que sair de aí é, en calquera caso, un proxecto político nacionalista, que creemos que é o que o país necesita para o seu futuro. Pero tampouco se van a cerrar o nome, pero a cuestión do nome, no seu momento se valorará, se iso chegara a ser un problema para reforzar ese proxecto nacionalista, pois poderíamos reconsideralo. Non é isto que está neste momento en riba da mesa, neste momento o que está en riba da mesa é o debate de ideas, o debate de propostas e o debate aberto con esa ciudadanía nas asambleas. Pero pensará comigo que o simple comentario de que poderían aceptar que isto se pusiera encima da mesa chamativo,
un partido ou unha organización como Bloque con un nome tan consolidado que incluso que mesmo este disposto a falar deste asunto. É obvio que o BNG é un proxecto consolidado e o nome tamén, e a marca tamén, polo tanto ese é un activo que está obviamente presente en todas as valoracións, e nós o que queremos é que o proxecto que saia de todo este debate que a ciudadanía é un reforzamento do proxecto nacionalista. Si chegáramos á conclusión de que unha mudanza de nome sería algo positivo para reforzar o nacionalismo, para reforzar o proxecto nacionalista, reconsideraríamolo nese momento. Neste momento, xa digo, non estamos neste momento. Nas características que hai un momentillo decía que buscan o tipo de persoas, digamos, que queren conectar. Empezou falando de clave progreso, en terceiro lugar creo que dixo clave país. Quero dicir tamén, esa fronteira do nacionalismo e non nacionalismo tamén están dispostos a derribala? Vamos a ver, nós temos moi claro que o proxecto nacionalista neste país e o proxecto que defende o BNG para este país é un proxecto que se ten que nutrir dun ideario que é o ideario nacionalista, pero que ten que ser capaz de unir ao seu redor e atraer a él a xente que non necesariamente se declare de partida nacionalista, non? Por lo tanto, nós, como ven ocurrindo hasta agora, nós estamos gobernando en moitos concellos con maioría absoluta e estamos certos... Moitos non. Bueno, nos que estamos. Estamos certos de que unha parte do electorado que apoia o proxecto nacionalista non necesariamente se autoidentifica como nacionalista. O que si é certo é que confía no BNG, confía nun proxecto nacionalista porque ademais fai unha boa xestión, Isto que di, porque ven de Pontevedra hoxe, non? Pois si, veño de Pontevedra que efectivamente... Ese perfil recoñecido por xente do Partido Popular, xente ideolóxicamente, se isto que existe, bueno, pois vencellados ao Partido Popular, que nas municipais votan polo señor Lores. Buscan un pouco estender ese modelo ao resto do país? Obviamente, esa aspiración do BNG desde sempre, pero obviamente se hai que explicitalo, é claro que así. Nós sabemos que temos un programa e un proxecto que lle interesa obxectivamente a maioría do país. Non necesariamente esa maioría do país se autorrecoñece ou se autodeclara nacionalista, pero nós creemos que toda esa xente que pode ver no proxecto do BNG, na xestión do BNG, nas alternativas que plantexa o BNG no económico, no social, na xestión municipal, que sexan as que satisfán de mellor xeito as necesidades da ciudadanía, que están máis pegadas á necesidade da xente, que temos ideas e iniciativas para desenvolver o territorio, para facer dos concellos, por exemplo, instrumentos de desenvolvimento económico do municipio, porque desenvolvemos os sectores productivos, contribuimos ao reforzamento do comercio, contribuimos á mellora dos servizos, etcétera, etcétera. Na medida en que iso é parte do proxecto do BNG, do proxecto nacionalista, pois está claro que pode ser de interese para moita xente que non se autodefine como nacionalista, e esa é a nosa aspiración, a ter a maioría ao redor das propostas concretas que incorporamos no noso programa. Cantas reunións celebraron xa cos membros de Acerna, esa organización, esa corriente organizada dentro de Anova? Pois ningunha. Ninguna, non houve conversas de ningún tipo, nin siquiera pode haber intercambios e conversas persoales, pero non houve ningún tipo de interlocución institucional con esa nova organización que naceu aí. E está previsto algún contacto? Pois non, por agora non. Por agora non. Domingo San Pedro. Sí, bueno, neste momento, boas noites, señor Vence. Moi boas noites. Neste momento en que todas as organizacións están nesta fase de abrirse, non, á sociedade, hai pouquiño decidiu facer un proceso deste tipo o BNG, o PSOE tamén anda no mesmo, Podemos, AGE, é dicir, todos coinciden neso. Gustaríame saber esa apertura cara a quen é dicir, porque con esta fragmentación tan grande que hai en todo o arco da esquerda, gustaríame saber se o mellor cando falamos de abrir, falamos tamén de incluir algunha destas forzas, non? Vimos que nas pasadas eleccións europeas as conversas que houbo, por exemplo, con outras organizacións, a conclusión a que chegou o BNG e vostede mismo é que nunca pactarían con Izquierda Unida, cunha forza
bueno, unha forza da esquerda federalista española, non? Por tanto, bueno, eu quería saber se ao mellor agora que despois das eleccións europeas resulta que por un casual coincidiron tanto o BNG como Esquerda Unida coinciden no mesmo grupo do Parlamento Europeo, se ao mellor ese rozamento fai un pouquiño de cariño e ao mellor non din que non a este tipo de alianza xa de cara ás municipais, non? Gustaríame saber exactamente si sigue sendo unha condición de non pactar con eles ou si eso vai a ser movible con este novo proceso que se abre no BNG. Nós o que estamos abrindo agora é un proceso de diálogo coa ciudadanía. Nós creemos que o momento do diálogo polas cúpulas e entre as direccións das organizacións houbo e fixémolo de cara ás eleccións europeas. A conclusión a que se chegou foi que non había digamos, materia suficiente para chegar a un acordo coas forzas políticas que están neste momento no taboleiro no noso país. Por lo tanto, nós creemos que o proceso, dado que por arriba non parece que este maduro, nós o que queremos é que é necesario que haxa un diálogo e un proceso por abaixo que sirva para, sobre todo, ensanchar a base social do nacionalismo e que permita agrupar forzas, que permita agrupar enerxías ao redor do que ten que ser para nós o núcleo central dese proxecto, que é un proxecto nacionalista, un proxecto para defender e conducir este país á conquista da súa soberanía. Ese é o que ten que ser, digamos, o xeto central deste proceso que nós agora abrimos. Por lo tanto, é un proceso de diálogo coa ciudadanía, de diálogo con todos esos sectores sociais que teñen ou que poden ter interés na participación nun proxecto político de base nacionalista e que poidan ter interés en que sobre esa base, sobre esa plataforma, poidamos agrupar máis xente para poder, por decirle así, dar un salto político, desplazar o Partido Popular de moitas institucións que hoxe controlan o país, de moitos concellos que hoxe controlan o país, que poidamos dar un salto no reforzamento dese polo nacionalista, pero sobre a base desa construción por abaixo. Non tanto, as esperanzas neste momento non están tanto nun diálogo entre cúpulas como nesa unión que poidamos ir construindo e tecendo por abaixo, localidade a localidade, de sector a sector e animando a ciudadanía ao redor do proxecto nacionalista. Por lo tanto, ese é o que claramente queremos levar adiante neste momento. Non é tanto abrir un proceso de diálogo por arriba, que, xa digo, a experiencia do que ocurriu de cara ás eleccións europeas demostrou que non era a forma de facelo, non? De todos os xeitos, falando desas eleccións europeas, bueno, vostedes tiveron que dar algún tipo de explicación adicional como consecuencia desa decisión de concurrir ás eleccións con Bildu. A paradoxa nestes momentos é que, como decía Domingos, no Grupo Parlamentario Europeo, Bildu, vostedes están no mesmo grupo que o Grupo de Esquerda Unida. Despois de todo o lío que supuso aquí en Galicia, dos problemas que hubo para chegar a acordos entre as forzas de esquerda, non cree que hai moita xente que non pode entender que isto acabara deste xeito, despois de como foi a campaña, despois das cosas que se dixeron, que finalmente estén no mesmo grupo? Bueno, tradicionalmente, hai que decirlo, o BNG estaba nun grupo diferente, que era no grupo dos verdes ALE, non? Sí, e de feito, no momento en que a nosa eurodeputada Ana Miranda ocupe en sentido propio o escano, ao seu grupo vai ser o grupo ALE. A cuestión é que iso ten unha importancia relativa. Os grupos parlamentares no Parlamento Europeo son grupos que teñen unha composición relativamente heteroxénea e, polo tanto, tampouco condiciona o traballo concreto político que se fai, que se basa en grande medida no traballo de cada eurodiputado co seu grupo e que pode tecer alianzas según os temas tamén con parlamentarios de diferentes grupos parlamentarios. De feito, no pasado, nós, desde o Grupo ALE, fixemos cousas en común
co grupo da esquerda europea, e neste momento o grupo da esquerda europea pois está tamén facendo e propoñendo cousas con parlamentarios de ALE. Por lo tanto, creo que ese non é un encuadramento que implique ningún tipo de redefinición ideológica. ¿De verdad vostede cree sinceramente que a xente entende isto? Sinceramente. O sea, estas estrategias dos partidos e tamén do bloque que nun momento determinado por unha estrategia X que vostedes defenderon toma unha serie de decisións que competen as alianzas que o bloque decide suscribir nun momento determinado e que despois finalmente suceda o que sucede en relación co Parlamento Europeo, con todos os matices que vostede quere introducir en relación ca heteroxeneidade dos grupos parlamentarios, pero realmente cree que a xente entende eses matices? Pois non creo que sexa especialmente complicado de entender, sobre todo se temos en conta que o proxecto e as propostas que vas a poder defender no Parlamento Europeo non varían polo feito de que canalices as túas iniciativas por un grupo ou por outro, e sobre todo sabendo que, por exemplo, no grupo ALE está composto por grupos nacionalistas de esquerda, pero tamén é certo que hai no grupo da esquerda europea hai un subgrupo que é a esquerda verde nórdica, donde está, por exemplo, o Sinn Féin, históricamente, que é a razón pola cual H. Bildu tuvo especial predilección por ese grupo. Bueno, a ver, Ernesto. Boas noites, señor Vece. Eu vou aproveitar que vou cambiar de tercio, creo que se creo nas corridas de toros, que é esa cousa que me gusta a min tanto. Entón, o que quería era cambiar un pouco de asunto. Aproveitando que vostede é un extraordinario economista, eu lle quería facer unha pregunta moi sinxela e quería ademais que me explicase do xeito máis normal de todo. A pregunta é moi sinxela. Señor Vece, como se financian os partidos políticos en este país? Pois eu podo explicar como se financia o BNG. Neste momento o BNG financiase coas cuotas dos militantes, coas contribucións dos militantes para as campañas electorais, que son cuotas extraordinarias e contribucións extraordinarias, e coas aportacións que fan os cargos institucionais do BNG, que do seu soldo detraen unha parte importante do mesmo para contribuir á caixa da organización e para contribuir ao funcionamento da organización. Esa é a forma de financiarse que ten o BNG. Obviamente, xa sabemos que outros partidos teñen outras formas de financiarse. Está claro que Bárcenas é un paradigma de como se financia o Partido Popular, de como recibe diñeiro ás portas dos grandes lobbies económicos que logo se benefician das decisións e do BOE do goberno central ou dos gobernos autónomos, pero o BNG é un partido que se financia por esas tres vías. Vostede, que é un extraordinario economista, según din, lle saben as contas, eso de que con as contas dos afiliados e con tal se pode financiar os partidos e facer esas grandes campañas. A vostede como economista, eu como cidadán, de verdad, que xa non sei sumar, non me salen, pero vostede lle salen as contas, sí? Pois posiblemente hai algunhas campañas que é difícil entender como lles poden sair, non? Desde logo, no noso caso, e podo falar da última campaña das europeas, as nosas contas están colgadas na web e é clarísimo como se financiaron. Financiáronse coas contribucións dos afiliados e dos simpatizantes e finalmente haberá unha axuda institucional en función dos resultados, pero non houbo ningún outro tipo de ingreso, non? É certo que iso levounos a facer unha campaña moi modesta, que creo, non recordo agora a cifra exacta, pero que son sobre 160.000 euros. En outras campañas era diferente o procedemento? Que esta campaña obligou, que este modelo que os obligou a facer unha campaña moi modesta nesta ocasión, a pregunta é se noutras ocasións o procedimento era diferente, se tiñan máis cartos e de onde procedían. Bueno, noutras ocasións pedíronse créditos para créditos que logo se devolven e que o BNG neste momento está devolvendo créditos de campañas anteriores. A vostedes non lles perdonan os créditos os bancos? Desde logo non, e ademais pagamos... Porque hai partidos que teñen esa sorte. E máis, temos fama, e iso podeselle preguntar aos directivos dos bancos, de ser moi bons pagadores. O BNG paga os seus créditos, paga relixiosamente as mensualidades dos xuros correspondentes e destinamos unha parte importante dos recursos que aportan os militantes efectivamente a ir amortizando
as débedas que hai acumuladas. Desde logo, neste período non se incurriron en novas débedas, non houbo novos créditos para as eleccións europeas e fixemos a campaña con esos 160.000 euros que aportou a militancia. Carlos Marcos. Bueno, yo quería empezar haciendo una reflexión sobre el inicio de la intervención de Xavier Vence, porque insistías en que el 25 de julio es un día importante para los nacionalistas. Yo no soy nacionalista, pero soy gallego. Y el Día de Galicia se supone que es el día de todos los gallegos. Este nacionalismo excluyente, o excluinte, como dicen los vuestros, os lleva a manejar una serie de cuestiones como la Mesa por la Politización Lingüística, o como Nunca Máis, o como otros movimientos, que son movimientos que permanentemente establecen el carné de gallego. Tú eres gallego si eres como yo, y dejas de serlo si no piensas como yo. Y eso no me hace sentirme cómodo. Habláis de exponer banderas nacionalistas. A mí la que me representa es la bandera de Galicia y la de España. Pero en todo caso no la de la Estrella Roja, que no sé qué significa. Finalmente, hablabas de que Paco Vázquez tenía un problema. Yo comparto la idea de España de Paco Vázquez. Quiero decir, a lo mejor tú decías que era un equivocado, a lo mejor somos muchos los equivocados. Yo comparto la entrevista que se realizó ayer aquí en este plato, comparto la idea de España de Paco Vázquez. No profundicemos en la historia, porque entonces nos vamos a quedar, como él bien decía, en Navarra y en Granada. Y de verdad, somos nacionalistas gallegos y no lo sabemos, porque eso ya lo dijo Rosa Díez en una entrevista, que la gente es de UPyD y no lo sabe. Y ahora tú acabas de decir algo parecido, como que la inmensa mayoría de los gallegos, como que no lo saben, pero que somos nacionalistas. Estás equivocado. Y además debías de mirarlo porque dices que crece la cantidad de gente que aspira a pensar políticamente así. Pues cuanto más crece esa gente, más os achicáis vosotros, porque el bloque no va a más, va a menos. El problema, lo decía antes la directora de nuestro programa, es que vosotros ya habéis pasado por el gobierno. No sois... no lo dije, hablo de la conclusión. Y claro, lleváis mochila, y la mochila tiene piedras, y entonces ahora tenéis que explicar que sois nacionalistas vosotros, que Beiras ya no es tan nacionalista porque ahora Beiras está con los españolistas, pero que además aparece Podemos. Claro, se os va reduciendo el campo de juego de tal manera que ahora vamos a abrirnos a las asambleas rápidamente. Yo sinceramente creo en la libertad y por lo tanto creo en un partido nacionalista gallego como el Bloque, dentro de la Constitución y del respeto a la Constitución y a las normas, pero creo que sería conveniente que os hicierais mirar un tema importante, que otros partidos ya lo hicieron antes, que es el tema del marxismo, tanto del político como del humorístico. Cuando Groucho decía aquello que tenemos unos principios, pero si no le gustan, tenemos otros. Y eso explica vuestra presencia en el Parlamento Europeo, en un grupo parlamentario que por mucho que tú le quieras quitar importancia, supone una decisión política que se puede entender o no entender. Yo no la entiendo, pero vamos, yo tampoco entendí cómo fuisteis de la mano de unos proetarras como Bildu a las elecciones europeas. Xavier. Bueno, mira, si somos inclusivos y si somos tolerantes, que eu non me solivianto coas palabras que acabo de escoitar, que están cheas de prexuicios e de insultos, non? O sea que... Insulto? Entonces, vamos a ver, a cuestión é que o nacionalismo galego efectivamente é un nacionalismo aberto e inclusivo hasta o punto de que non se erixe en repartidor de carnés de galeguidade de ninguén e, por suposto, hasta os que queiran poñer barreiras e aduanas pois na porta do pasaxe, pois poden ser tamén considerados como galegos, non? Efectivamente non somos provincianos, non somos localistas, nos defendemos unha idea de Galiza aberta, de Galiza no mundo, de unha Galiza que non quere ser e estar no mundo a través dunha visión provinciana que nos impoñen de Madrid, e que a algunha xente lle pode resultar moi cómoda e satisfactoria, pero, desde logo, nós queremos ser cidadáns do mundo e de pleno dereito e reconocidos como galegos polo mundo adiante, e poder defendermos os intereses deste país en todas as institucións do mundo sin ter que pedirlle permiso a ninguén e sin que ninguén pise os nosos dereitos e os nosos intereses, non? Entón, nós poñemos a Galiza por diante, pero, obviamente, todos os galegos e galegas que están neste país síntanse nacionalistas ou non se sintan nacionalistas, para nós son tan galegos como os que máis. E, sin dúbida, nós queremos que todos aqueles que viven neste país, no fondo,
si prescinden dunha certa carga ideolóxica que ás veces pode ser moito máis forte e moito máis excluinte nese nacionalismo español rancio que inza nas cabezas de algunha xente neste país, pois seguramente se darían conta, vos daríades conta moita xente que tiñades moito a ganar coa defensa dos intereses deste país por encima de supeditacións ás estrategias e os intereses de Madrid e do goberno central. Porque nós, neste momento, por culpa de xente que pensa así e que considera que se debe someter sobre todo ás directrices e ás decisións do goberno central, nós neste momento estamos perdendo 3.168 millóns de euros, porque resulta que non somos capaces de recadar os nosos impostos. O goberno central aportámoslle 3.168 millóns máis dos que recibimos de gastos do Estado neste país. Bueno, pois, se hai galegos que eso lle satisface, a nós non. Nós non queremos que nos expolien fiscalmente. Nós non queremos que nos impidan tomar decisións sobre como defendemos e desenvolvemos a nosa agricultura. Nós non queremos que en Madrid nos diga Cañete ou que veña detrás de Cañete como se negocian as cotas de pesca e que vayan a favor de outros territorios ou de outras partes de Europa e que deixen a nosa frota pesqueira parada e en declive. Nós non queremos que teñamos que consultar a Madrid para saber como regulamos e como facemos funcionar o Servicio de Galicia a AP9. Nós non queremos que a estrutura do noso tráfico aéreo teñamos que pedirlle permiso a AENA e a Madrid sobre como habemos de organizar os nosos 3 aeroportos para que realmente señan 3 aeroportos ao servicio do país. Entón, esa é a cuestión. E eu creo que ese do interés de todos os galegos, sexa como sexa a súa definición ideolóxica, e eu estou disposto a entenderme e a entender a todos aqueles que non se sintan nacionalistas, e creo que se non houbera tantos prexuicios ideolóxicos como hai en certos sectores deste país, en particular nas forzas políticas que veñen dominando este país desde hai moito tempo, como é o Partido Popular, e todos os que se moven ao seu redor, ao mellor podíamos poñernos ao redor dunha mesa e poñernos moi de acordo sobre aquelo que debemos defender para este país e que se correspondería en grande medida co que é o proxecto nacionalista. Pero con respecto a isto último que está dicindo, que mellor eran capaces eran quen de poñerse de acordo alrededor dunha mesa, pode haber quen diga, a verdade que me puxo fácil, como vai ser isto posible se vostedes que xente que procede do mesmo tronco non son capaces de poñerse de acordo alrededor dunha mesa? Eu creo que estamos falando de cuestións diferentes. Unha cuestión é as estrategias políticas e electorais que cada grupo poda ter, e outra cousa é como nos poñemos de acordo. A estrategia é fundamental para chegar a un... De acordo, sí, por suposto, pero desde logo nós non estamos non nos negamos a ese tipo de diálogos, nós non nos negamos nin tan siquiera con aqueles que non sexan nacionalistas para poder discutir o que pudera ser unha estrategia de país. O que ocurre que neste momento está claro que o Partido Popular non está nesas porque está entregado de forma absoluta á estrategia centralista do Partido Popular, que é a estrategia que se ven impoñendo na última década e que ven arrasando con todo o que son as competencias e as conquistas de so limitado que foi o Estatuto de Autonomía e as competencias autonómicas, e nese momento hai pouco que falar con un Partido Popular e con un señor Feijóo que está pendiente sobre todo de agradar a xente como Esperanza Aguirre, de agradar aos poderes económicos de Madrid, aos lobbies económicos de Madrid que fan negocio gorentoso co presuposto económico, co presuposto deste país, que fan negocios gorentosos explotando as infraestructuras deste país e que fan un negocio gorentoso beneficiándose sobre todo das concesións e contratas da Xunta de Galicia e dos principales concellos deste país. Enseguida escoitamos a Carlos Príncipe, pero antes, onte, preguntábamoslle tamén a Paco Vázquez polo Bloque Nacionalista Galego, por esa proposta de República Galega que vostedes teñen posto en riba da mesa. Dicía unha cousa moi corta que quería compartir con vostedes antes de dar paso, como decía Carlos Príncipe. Cuando empezamos la democracia, ellos defendían los movimientos de liberación nacional. Bueno, Aznar también, ¿no? Sí, pero el modelo que tenían en aquella época los del bloque eran Argelia y Libia. Argelia y Libia, nada más y nada menos. Estoy hablando del año 77 y 78, eran sus modelos, ¿no? O sea que, por lo tanto, estos son capaces de decir cualquier cosa. Bueno, palabras de Paco Vázquez, que por asociación, no sé si comparte Carlos Príncipe. No,
Yo y el señor Vázquez tenemos opiniones afortunadamente diferentes en muchas cosas y hace muchos años. Fui el único que tuvo voluntad de enfrentarme a él dentro del PSOE. No hubo ninguno más que se atreviera a enfrentarse a él. O sea que creo que el señor Vázquez y yo representamos cosas distintas dentro de la socialdemocracia. A mí lo que sí me preocupa, y con todo mi respeto, yo al señor Vence lo conozco poco, ¿no? Porque llevo 12 años fuera de la fiesta y en este sentido lo he visto en 2 o 3 programas de televisión. Pero yo creo que está usted, se lo digo con todo el respeto, absolutamente equivocado. El problema no es soberanía sí o no. El problema que tienen ustedes electoral es que los chavales y la gente normal como yo piensan que ustedes son un partido más de la élite, que ustedes tienen unos privilegios igual que los tiene mi partido, el PSOE, o los chicos del PP. Y este es el problema que tienen ustedes electoral. Y que además tiene un tipo que electoralmente es muy brillante, que es un invento de ustedes, pero que es más brillante que ustedes, que se llama José Manuel Beiras, que es un hombre biológicamente mayor, pero que es capaz, lleva haciendo 50 años haciendo política, y que es capaz, sin embargo, de aparecer, en la medida que no estuvo nunca en nada, no tiene mochila, y entonces puede seguir haciendo discurso. Y además salió del bloque como una víctima, con lo cual son ustedes los villanos, los que tienen privilegios y un partido oscuro en todos los sentidos. Hace 20 años ustedes eran Podemos. Hoy ustedes son como el PSOE de hoy. Desgraciadamente este es el problema que ustedes tienen. Y o lo reflexionan o no lo van a arreglar. El problema de la soberanía, créame, que a mis hijos, a mí mismo, para mí nunca me preocupó, pero a mis hijos, que alguno de mis hijos alguna vez le ha votado, en este momento le da exactamente igual. Tienen 34 años y están en la lista del paro. Este es el problema básico, y que cree que usted a los 34 años tenía unos privilegios que él no tiene porque él hizo su carrera, etcétera, igual que usted, con sobresalientes y tal. Y que ustedes son parte del sistema. Y este es el problema que tienen. Señor Vence. Bueno, eu son consciente que hoxe hai un problema, unha crise social, unha crise política, unha crise da visión da política que viña de tempo atrás e que afecta a visión que ten a xente das organizacións. É certo, das organizacións políticas, me refiro. E las sindicales. Nese sentido, creo que estamos nun período de reconsideración de todo. Eu creo que hai moita indignación con respecto ao que está ocurrindo, que é froito dunha frustración por unha confianza ao mellor excesivamente inxenua con respecto ás bondades do sistema no que estábamos instalados, e que de pronto se descubre que estamos diante dun sistema que non é capaz de garantir aquelas promesas básicas que se lle fixo ao conxunto da ciudadanía. A xente nova eu creo que está nesa situación, e de algún xeito todas as organizacións políticas que teñen historia estamos pagando as consecuencias de estar formando parte do mundo que nos trouxo hasta aquí. Pero tamén é certo que é obvio que hai aí unha construción ideolóxica que é froito da capacidade que teñen os que crean opinión de socializar o problema, non? Quer decir que está claro que se estamos aquí é porque os partidos gobernantes, os partidos que viñeron liderando a evolución do sistema político, económico e social en Europa e no Estado español, que son os partidos populares e os partidos socialistas, obviamente teñen unha responsabilidade pola súa entrega aos intereses dun sector moi económico moi determinado, que é a gran banca, a gran finanza, e puxeron todo o servicio desa banca especulativa que foi arrasando con todo. Ese modelo de globalización neoliberal ao servicio da banca especulativa destrozou todo. E de algún xeito está claro que eles son os culpables políticos e os responsables políticos desa evolución. Os poderes económicos encárganse de decir que todas as organizacións políticas son igualmente responsables do que pasou. Obviamente o BNG non ten esa responsabilidade, pero o que si é certo é que para o discurso dominante, de algún xeito, imos no paquete, non? Bueno, pois nós o que temos que ser capaces é de explicarlle á ciudadanía e explicarlle á xente nova que o noso proxecto foi e sigue sendo un proxecto diferente, un proxecto dun modelo económico e social diferente, un modelo de articulación da relación entre os países diferente, e, polo tanto, que creemos que no que nos estamos propoñendo teríamos as ferramentas precisamente para poder crear emprego para esas novas xeracións que están agora absolutamente excluídas no mercado laboral. Pero o que si é certo é que temos un traballo político para facer, e é unha parte do que queremos
facer neste proceso de asambleas abertas coa ciudadanía é precisamente reconstruir os lazos e os vínculos e os afectos coa ciudadanía para que entenda que nós somos, podemos ser o seu referente político para defender outro tipo de políticas, outro tipo de modelo económico, e iso hai que construílo co tempo, non se construe da noite para mañán, pero o que sí é certo é que eu son consciente de que estamos nun momento de crise, pero, por exemplo, son consciente tamén de que se moita xente que está indignada e cabreada neste momento votou a Podemos nestas eleccións europeas, é justamente porque non era hasta agora unha organización política, non tiña pasado, non tiña historia, era simplemente un discurso e un discurso mediático ben colocado. Pero eu tamén digo, e o que queremos é que a xente entenda e a esa xente nova entenda, algunha xente que confiou ou que viu nesa alternativa a forma de expresar o seu cabreo nese momento, que as propostas do BNG de cambio de modelo económico e de modelo social en grande medida están, por decirlo así, registradas sin copyright no programa do BNG antes de que chegara a poder. En Vigo, el alcalde y el gobierno más cómodo para Julio Fernández Galloso fueron ustedes. Sí, conmigo se peleó. Yo me peleé y eché una batalla. Ustedes pusieron una persona en el Consejo de Administración representando al Ayuntamiento de Vigo, que además yo lo conozco y le tengo afecto y no voy a decir el nombre porque ya está en la vía, que en el Consejo era sí señor, era Julio sí señor. Y después les doy el nombre, ¿quién es? Para que ustedes lo sepan, no creo que te voy a decir. Le digo, cosas tan concretas como esas. Ustedes ahora están discutiendo, por ejemplo, en Vigo, el follón este del centro comercial ese de no sé qué. Bueno, ese plan general lo hicieron ustedes, no sé si me entienden. Ahora, por mucho que ustedes voten en contra, los tipos que... Yo no voté ese plan general, no sé si me entienden. Lo hicieron ustedes, el gerente era suyo, etcétera, etcétera. Entonces, si ustedes no entienden que para la población que lo está pasando mal, y yo estoy en un barrio obrero todos los días, ustedes son parte del problema en vez de ser parte de la solución, es que en mi modesta opinión no entienden nada. Bueno, déjame que introduzcamos algún argumento nuevo, porque en la presentación del programa hablaba de esa apelación a Joseph Goebbels que hacía la presidenta del Partido Popular de Madrid. Hablaremos enseguida de lo que hoy ha dicho Esperanza Aguirre. Por cierto, un personaje, un individuo Goebbels utilizado a diestro y siniestro, aunque en estos momentos queríamos detenernos en otro, porque parece que se ha puesto de moda bueno, pues coger a determinados personajes con determinado peso político e histórico y utilizarlo en función de lo que a cada uno le venga bien. Sucedió ayer en el Parlamento gallego con una figura importante. Estoy hablando del señor Castelao, que fue mencionado, reclamado por el Partido Popular y por el Bloque Nacionalista Galego. Vamos a hacer un repaso de qué ha pasado con Castelao para arriba y para abajo, mencionado, como saben ustedes también, por el nuevo rey Felipe VI. Paloma Ferro nos va a ayudar. Adelante, Paloma. ¿Qué tal? Muy buenas noches. La figura de Castelao y en especial su ideología política están muy presentes estos días en el ámbito público. Las referencias que se hacen de él resultan a veces paradójicas. Cada cual arrima el ascua a su sardina y hace su particular lectura de un personaje complejo. Felipe VI, recién estrenado rey de España, quiso mencionar al Rianxeiro en su discurso de coronación. Lo puso de ejemplo de defensa de la concordia entre los pueblos. Junto al castellano, lengua oficial del Estado, las otras lenguas de España forman un patrimonio común que, tal y como establece la Constitución, debe ser objeto de especial respeto y protección, pues las lenguas constituyen las vías naturales de acceso al conocimiento de los pueblos y son a la vez los puentes para el diálogo de todos los españoles. Y así lo han considerado y reclamado escritores tan señeros como Antonio Machado, Espriu, Aresti o Castelao. Poco después de esa coronación se entregaban en Galicia las medallas Castelao. Estaba en la calle el debate sobre la conveniencia de convocar un referéndum para decidir entre monarquía o república. Y el presidente de la Xunta, Feijóo, tiró de la figura del intelectual gallego para defender a la corona. Los caprichos de la historia hicieron que esos ideales no se cumpliesen en la desafortunada república que vivió, sino en la monarquía que llegaría después de la longa noite de pedra. Curiosamente, Castelao fue ministro sin cartera del gobierno republicano en el exilio y en alguno de sus escritos se ha manifestado abiertamente republicano. Monarquía é igual a monotonía, unidade, absolutismo, a república é variedade, liberdade, autonomía, democracia.
Pero no fue esta paradoja la que llevó a Gloria Lago, presidenta de Galicia bilingüe, a censurar al rey por haber mencionado a Castelao en su discurso. Lago criticó la mención por considerar a Castelao un xenófobo y un botarate excluyente. Basó estas acusaciones en extractos del considerado libro de referencia del nacionalismo galego, Sempre en Galiza. Así defendía su postura el pasado 23 de junio en este programa. Exactamente, ¿qué parte del pensamiento de Castelao le parece xenófobo? Porque es un apelativo con una carga que todos sabemos cuál es. Sí, bueno, hay estudios de personas que han analizado su obra que incluso lo califican como racista. Claro, pero, pero dígame algún ejemplo. O sea, ¿en qué considera usted xenófobo? Pues mire, la xenofobia consiste en una hostilidad hacia el que no es de su tierra, al extranjero. Y Castelao degrada, denosta e insulta con bastante frecuencia otros pueblos de España. Gloria Lago incluía en su blog fragmentos de Sempre en Galiza, como el que van a escuchar. Siendo Galicia el reino más antiguo de España, le fue negada la capacidad para asistir a las Cortes, y esta es una ofensa imperdonable. Con razón, el exaltado Bizzetto escribió estas palabras. ¿Y quién le negaba ese derecho de igualdad y solidaridad entre los demás pueblos peninsulares? Se lo negaba la canalla mestiza de gallegos y moros que constituía los modernos pueblos de Castilla, Extremadura, etc. Se lo negaba, en fin, esa raza de impura, adulterada sangre. Bueno, Castelao no es el que llama directamente canalla mestizo a nadie, sino que cita a otro autor que dice esas palabras y lo califica de exaltado. Pero este tipo de textos, como el pensamiento de Castelao, han sido objeto de las más variadas lecturas, del barrer para casa del que hablábamos al principio. Durante años, cada 25 de julio, Día de Galicia, los grupos políticos gallegos han acudido a la tumba de Castelao o a sus esculturas para realizar una ofrenda floral. Desde allí han reivindicado su figura con una perspectiva muy diferente y que en ocasiones ha acabado en confrontación. En 2009, por ejemplo, Feijóo habló de Castelao como el defensor de un galleguismo sin estridencias. El BNG le replicó que si el Rianxeiro levantara la cabeza, lo correría a gorrazos. Lo que tienen claro historiadores e investigadores de su figura es que Castelao era nacionalista, quería que Galicia fuese una nación propia, pero defendía el federalismo. Non hai máis solución que o federalismo para chegar á paz no mundo. Aunque su pensamiento ideológico era amplio y complejo, durante una etapa de su vida se sintió atraído también por el modelo político de la Unión Soviética tras un viaje al país comunista. Así lo aseguró en una entrevista en 1938. Yo no soy comunista. Puedo afirmar que tengo un espíritu abierto y que en mi viaje a la URSS he adquirido la convicción de que allí se está engendrando una nueva vida que ha de ser el molde de los demás pueblos del mundo. Lo que tienen claro los estudiosos de su figura es que no se puede hablar por boca de Castelao, que nadie sabe qué postura defendería ahora en un entorno político diferente, que sus escritos son el resultado de una evolución personal e ideológica difícil de etiquetar y que Fernanda, en todo caso, no debería ser instrumentalizada. Bueno, pues gracias, Paloma, ese reto que traslado a mesa. ¿Onde estaría Castelao nestes intres, Carlos? Bueno, non sei onde estaría. Eu sei que Castelao era republicano, era un nacionalista galego, era antifascista. Eu pregúntome que ten que ver o rei de España, que ten que ver Feijóo cunha persoa antifascista, republicana e galega, verdade, nacionalista galega. Penso que moi pouco ou case nada. E ainda por riba Castelao era, porque iso non poden decilo os españolistas, un demócrata dos pés á cabeza, que pagou non só a súa fidelidade a Galiza, a súa fidelidade á República e ao sistema que democráticamente estaba instituído no conxunto do Estado español, pois co exilio e finalmente coa morte, non en Argentina. Claro, eu pregúntome se, non sei, o señor Carlos Marcos, esa idea de España que ten Paco Vázquez e que di que el comparte absolutamente, ou xa dixen algunha vez neste programa, que escoitando algúns falar da patria botan man a carteira, e na Coruña saben ben de que estamos falando, verdad? Cando se fala de Someso e de outros desfalcos que agora hai que pagar e ten que pagar o Concello de Edificio de Fenosa, que tamén, verdade? Sí, sí. A tu referencia, bueno, que lo sepas, sí, sí. No, sí, no, lo acaba de disculpar la justicia. Eu non estou inculpando. Tú sigues echando chapapotes, bueno, sigues echando eu non estou inculpando, eu digo únicamente cal é a herdanza de Paco Vázquez na cidade da Coruña. E Castelao, o nacionalismo galego pois bebe dunha fonte moi limpa que é a de Castelao, verdade? E creo que non todos poden decir o mesmo. Bueno, pois esta unha das figuras, vexo que tes apuntado que é algo de Castelao, queres decir algo sobre un particular? Sí, porque que, de verdad que me parece tremendamente grave o que estamos a facer con unha figura
histórica, eu entendo que histórica é unha figura exemplar como é de Castelao. Non debe de ser tampouco importante a figura de Castelao cando se apropian todos dela, é dicir, cando a dereita que tanto di e tanto tal, en canto pode, vota mau dela. Eu dixen o día do discurso do rei, do novo rei de aquí, que me parecía unha folclorada absoluta e unha falta de responsabilidade e unha falta de respeto que se hablase como habló de Castelao de pasada, es decir, así e tal. Y solo quiero apuntar una cosa, Fernando. Espero que doña Gloria Lago, a quien no tengo el gusto de conocer y que creo que es profesora de instituto, analice con sus alumnos la materia que da, que no sé en qué materia es especializada, desde luego en literatura y en historia y en análisis crítico político no, pero que analice con más respeto y con más rigor la materia que tenga que analizar que lo que acabo de escuchar aquí de la xenofobia, la persecución y todo esto de Castelao. Yo creo que deberíamos de tener un mínimo de respeto por estas figuras que en definitiva nos han enseñado muchas cosas, ¿eh? Es decir, no sé si la gente que ahora habla tanto de Castelao estaría dispuesta a pasar los sacrificios que pasó Castelao por defender dignamente una forma de pensar, no lo sé. No es la única figura que está en estos momentos siendo toqueteada, si se me permite la expresión. Lo veíamos ayer en el Parlamento gallego, en esa intensa sesión que se vivió. Hay polémica también en los últimos días con otra figura, la de Xosé Filgueira Valverde, que, como saben, será la persona a la que se dedicará el Día das Letras Galegas del año próximo. Una figura, una decisión muy cuestionada de determinados ámbitos, particularmente desde la Mesa por la Normalización Lingüística, pero también desde el Bloque Nacionalista Galego. Antes de preguntarle la opinión a Xavier Vence, quería recuperar parte de la intervención que el hijo de Xosé Filgueira Valverde y el nieto de Alexandre Bóveda realizaron en este programa. Un premio do Día das Letras Galegas a Filgueira Valverde tarde ou temprano tiña que ser. Baixo certa óptica, si Filgueira pode ser polemista, pero eu tamén coido que non respeto o premio. Que Filgueira é unha persona polémica, indubidablemente foi unha persona polémica. Eu entendo moitas das posicións, que non as comparta é outro tema, non? Eu entendo que hai hacia grupos tendencias políticas que consideren que isto é prematuro ou que consideren hasta ignominioso que se lle conceda. Na miña casa sempre se viveu ese perdón, decir, que marcaba as pautas de como se facían as cousas frente á represión era a viúva de Bóveda, a miña boa Amalia, non? Ela sempre marcou as pautas en base ao perdón. Se eu son capaz de afrontar como terceira xeración de represaliado, se eu son capaz de afrontalo, oye, o resto da sociedade é capaz de afrontalo. Pois se o neto de Bóveda di isto, señor Vence, se pode decir algo máis en relación co que sucedeu con Alexandre Bóveda, como sabemos todos fusilados, porque nesta entrevista que lle fixo a nosa compañera Viviana Villaverde, o neto de Bóveda tamén decía que no caso de que Filgueira tivera decidido declarar nese famoso xuízo que finalmente levou o fusilamento de Bóveda, probablemente o fusilado sería tamén Filgueira. Foi outra das cousas que apuntou Bóveda. Bóveda neto, quero decir. Cando o neto de Bóveda di isto, donde encaixa a crítica ao nomeamento de Filgueira? Vamos a ver, eu creo que hai que separar as cuestións, non? Unha é a vontade e a xenerosidade con respecto ás persoas e outra cousa é o relato dos feitos históricos e o que é a valoración da posición política de cada quen, non? Entón, eu entendo que pola propia relación persoal, eu son tamén amigo dos dous, entendo que pode haber ese sentimento persoal de afectuosidade, pero o que si é certo é que a historia dinos que o señor Filgueira Valverde desempeñou un papel moi determinado a partir do 18 de xullo de 1936, non? Mientras Bóveda estaba encarcelado e logo fusilado, Filgueira Valverde estaba facendo proclamas na radio a favor do exército golpista e a favor de Franco, non? E a partir de aí Filgueira Valverde involucrouse a tope, a fondo na historia do franquismo, na cidade, ocupando os máis altos cargos. Pero escoitando o neto de Bóveda non sinta a necesidade de facer algún tipo de reflexión sobre eso? A cuestión, eu fago a reflexión sobre esa cuestión. Eu creo que o problema está desde o meu punto de vista en que os que propoñen a Filgueira Valverde para homenaxealo,
para que todos os galegos o homenaxeemos o día 17 de maio de 2015 son os que traen ao primeiro plano e poñen o foco sobre a historia desa persoa. Ninguén estaba neste momento dicindo nada, nin perseguindo nada, nin cuestionando nada da historia de Filgueira Valverde. O problema é que queren que todos o homenaxeemos e toda Galiza homenaxea a Filgueira Valverde en 2015 como a persoa de referencia das letras galegas. Entón eu creo que é aí onde está o problema. Eu creo que é tremendamente inoportuno facer esa proposta, en particular nun momento no cual o tema da memoria histórica está nun primeiro plano porque o Partido Popular se encargou de poñerlle freno ao proceso de recuperación da memoria histórica dos que foron represaliados e perseguidos no franquismo, e porque hai un debate sobre o galego no cual Filgueira ten un papel tamén moi importante xa noutros períodos, no cual o Partido Popular, que neste momento está perseguindo claramente o galego a todos os niveles, pero en particular expulsando o galego do sistema educativo. Outro día dábanse datos de que nos ámbitos urbanos na educación infantil prácticamente só o 9% dos nenos reciben educación en galego. Bueno, pois nese contexto é onde creo que é tremendamente inoportuno traer a figura de Filgueira Valverde para que homenaxemos todos e todas as galegas no ano 2015. Por outro lado, coa súa persoa non debería haber ningún tipo de cuestión, como non estaba habendo hasta agora. Foron os que o puxeron no foco os que crearon o problema. Bueno, seguiremos falando deste asunto porque ainda queda un chisco para o Día das Letras Galegas. Señor Vence, moitísimas grazas por atendernos esta noite. Imos facer unha pausa, pero antes quería, como aperitivo, adiantar o que, como decía hoxe Esperanza Aguirre de Podemos, esos genios de la maldad. Gracias, Xavier Pérez. Muchas gracias. Las técnicas de la propaganda política, los maestros de estas técnicas, genios de la maldad, Willy Münzenberg para el comunismo y Joseph Goebbels para el fascismo, son técnicas conocidas. Y esas técnicas las conocen muy bien las de Podemos y de hecho las aplican.